Un proxecto que abre Pontecesures ao río e que pon en valor a contorna do mercado municipal. Con 400.000 euros actuouse sobre 3.000 metros coa creación de zonas de lecer, espazos para peóns e ciclistas e a renovación do alumeado. Trátase dunha ambiciosa actuación impulsada polo goberno local e financiada a través do Plan de Reequilibrio e o Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. En todas esas ocasións nas que nos pedimos axuda da Diputación, confeso que sempre recibimos axuda. Este é un caso paradigmático, porque é unha inversión que, se non fora así, confeso que non era posible levala a cabo. É unha inversión que é de máis de 400.000 euros, pero non é só en términos cuantitativos, sino é só tamén en términos cualitativos. Vai a supoñer, está supoñendo unha mellora sustancial na calidade de vida das tesureñas e dos tesureños e vai a supoñer un polo de atracción e un revulsivo económico para a zona. A presidenta da Deputación visitou esta mañá a zona para comprobar o resultado do proxecto. Carmela Silo entende que servirá agora de exemplo a outros moitos municipios da provincia. Seguramente o que vai acontecer é que noutros lugares se vai dicir, nós tamén queremos ese modelo. E ademais tamén con esa mobilidade para os peóns, pero tamén para as bicicletas, que cada día vai a ter máis demanda, xa ten moita demanda, e que ademais os novos fondos europeos que onte se aprobaron van a apostar moito por este modelo. Silo animou tamén o alcalde a seguir impulsando novos proxectos transformadores. O rexedor tomoulle a palabra avanzando a seguinte actuación que teñen en mente, desta volta con fondos do Plan Reacpon da Deputación. Trátase da mellora da mobilidade entre a zona dos colexios e o núcleo urbano. Son espacios de difícil convivencia entre peóns e tráfico rodado, e é un proxecto ambicioso porque afecta a viais importantes do Concello, e a inversión, irá sendo casi, si podemos, si somos capaces de conseguilo, casi un importe semellante a este que tuvemos aquí, alrededor dos 400.000 euros necesitaríamos. O alcalde recoñeceu que ambos son proxectos ambiciosos e arriscados, pero que implican cambios sustanciais na vida dos veciños.